A granxa está situada na parroquia de Antas de Ulla, zona de bosques autóctonos, pastos e terras de cultivo. Dende fai anos, a nosa familia vense dedicando ao cultivo tradicional de grelos, tomates, patacas e outros produtos da horta galega. As terras da parroquia son moi ricas en nutrientes e minerais, polo que non fai falla engadirlles abonos artificiais. Tamén criamos porcos, cabritos e capóns. O tamaño da explotación permítenos coñecer a cada un dos nosos animais e atendelos de xeito individual. Medran ceibos pola granxa e aliméntanse de verduras, froitas e outros produtos. Como describirías ti ao teu porco, a túa carne, a carne do porco que te vendes? Pois a carne é bastante fervosa, un pouquinho de grasa así entre a freba. Unha grasa non demasiada, quizá. Non sei... Están ao aire, comen... Sí, comen fora, están fora. Un porco ecolóxico. Sí, están criados ao aire libre. Pero eso dase que ao principio, non sabes, para arrancar, pois, ao mellor 10 días ou así, non sabes? Cando deixan de mamar da nai hasta que empezan a acostumbrarse a comer fora, pois xa comen fora, comen o que pillan. Por exemplo, sobre a comida, empezan mazás, castañas, belotas, etc. O grelo teu na vida igual que antes, para que se pode cociñar? Para calquer prato ou especialmente cocido? Sí, especialmente cocido. Tamén se deshidrata, pero bueno, tamén sigue sendo para cocido. Hai a posibilidade de embotala tamén, pero tamén sigue sendo para cocido. A función de un botado ou a deshidratación é para equilibrar máis. Era para poder comer un cocido, pois, con grelos galegos no mes de xullo. E como describirías a túa patata? Que tipo de variedade é ou como é? Se é unha patata que sirve máis para cocer, se ten unha pepina, se é grande, se é... Non demasiado blanca. Non é blanca, patata blanca normal. Non é demasiado grande. A piel sí suele ser fina. Incluso pode comerse pelada. Ao principio, despois cando vai avanzando, cando vai logo, dicir así, envellecendo, vai facendo máis piel, vai se defendendo máis. Pero en principio pode lavarse, cando son novas logo, durante un par de meses, máis ou menos. Aí pode lavar e comela así cocida, sin pelar. Cando tendrías a venta a mel? Mel hai no todo ano, porque chega dun ano para outro. Todo ano? Sí. Ok. Como é a túa mel? Como describirías a túa mel? Pois é unha mel de montaña, de flores de montaña, unha mel bastante oscura. É moi viscosa. Viscosa? Sí. Viscosa. É moi dulce? É dulce, sí, a mel é dulce.